Velliñas. Había unha vez dúas velliñas, Antea e Filipa. As dúas velliñas vivían xuntas, comían xuntas, dormían xuntas, soñaban xuntas. De luns a sábado cociñaban un prato normal, sopa de auga. Os domingos preparaban algo especial, sopa de auga, cun fideo que partían a metade, medio para Antea e medio para Filipa. Un día, Antea atopou unha fava na cociña e pensou: se a parto polo medio podo facer fava con recheo, non, mellor farei sopa de fava. Con aquel tesouro entre os dedos dirixiuse ao fogón con tan mala sorte que a fava lle escorregou, caeu e foi rebotar contra o chan 3 veces. Da fava xurdiu unha planta que empezou a medrar. A planta medrou e medrou tanto que chegou ao ceo. Antea, ben agarrada á faveira, subiu e subiu tanto que tamén chegou ao ceo. Alí nas nubes non atopou un xigante nin un castelo, senón un muiño. A roda do muiño xiraba e xiraba, como todas as rodas de muiño. Por un lado entraba o millo, pero polo outro non salía fariña, senón saborosos manxares. Antea papou e papou ata que se encheu ben o bandullo. Logo baixou pola faveira abaixo e dun chouto aterrou na cociña. No ceo hai un muiño que quita a fame, berrou. Ai, pois eu iso non mo perdo, dixo Filipa. As dúas velliñas puxéronse a subir pola planta das favas, paso a paso, folla a folla. Antea ía adiante, subía a modiño como un caracol, porque levaba o bandullo cheo. Filipa ía detrás, subía devagariño como unha tartaruga, porque tiña o bandullo baleiro. Levaba 6 días sin probar nin medio fideo. Cando estaban a piques de chegar, a Filipa afrouxáronselle os brazos, afrouxáronselle as pernas e comezou a caer. Antea, ben agarrada, a faveira berraba: Filipa, onde vas? E Filipa dicía: Uaa! A primeira en aterrar foi Filipa, claro, Antea non tardou moito, baixou pola planta de un chouto e viu a súa querida Filipa tan organizada ela, ciscada pola cociña adiante, un pé debaixo da mesa, o nariz enriba dunha culler, un brazo dentro dunha pota. Con moita paciencia, Antea recolleu os anacos de Filipa un a un, o pé que andaba por debaixo da mesa, o nariz que expiraba na culler, o brazo que saudaba desde a pota. Despois correu á casa dunha veciña, contoulle o que pasara e pediulle fariña, leite, ovos, azucre e un chisco de sal. Volveu á cociña, acendeu o fogón, puxo a pota ao lume, botou todos os ingredientes un a un. E remexeu ata que a masa ferveu. Entón decidiu probar, colleu un dedo de Filipa, untouno cun pouco daquela pasta, achegouno a un pé e a pegaba. «Funciona!», exclamou Antea e púxose mans á obra. Primeiro apegou os pés, as pernas, porque se unha casa non se empeza polo tellado, unha velliña non se pode empezar pola cabeza. Engraxou os xeonllos, xuntou os brazos co corpo, os ombros co pescozo, a fronte co nariz, pero... Isto non vai, fáltalle un oso, que podo facer? Antea pensou e pensou, até que de súpeto... Xa sei, dixo. Entón foi cortar un anaco da faveira, tollou o oso que lle faltaba e acabou de recompoñer a Filipa, desde os pés á cabeza. Como era boa costureira, Antea cortou para Filipa un traxe de carne e coseulle o abrigo de pel. E como era algo poeta, cantoulle un conxuro que ela sabía.
Mentres Antea cantaba, Filipa empezou a moverse, e conforme ia cantando, Filipa empezou a falar. Só cando Filipa lle deu un abrazo, Antea deixou de cantar. As dúas velliñas aínda viven xuntas, comen xuntas, dormen xuntas, soñan xuntas. De luns a sábado cociñan sopa de auga, os domingos bótanlle á sopa un fideo que parten a metade. Cando teñen fame de aventuras, soben ao ceo, danse unha enchente e volven baixar. Ademais, así que chega o verán. E colorín colorado, este conto ten rematado.